O Concello de Cambados non se esquece das persoas que peor están pasando nestes momentos. Para que toda a vila goce dunha boa cea de Nadal, 5 restaurantes cambadeses prepararán un menú solidario para as persoas máis necesitadas. O restaurante Iaio da Porta, o restaurante Trasno, a Fonte do Viño, o Taberna de Triana e os Piñeiros, en vez de facer, como fixemos ano pasado, que só facía un restaurante os menús, este ano van ser feitos por todos eses 5 restaurantes. Van cada restaurante, en vez de facer a cociña que vamos a facer, facelos nunha cociña directamente para despois repartilos, que vamos a facelo na Praza de Abastos, debido á situación do Covid, pois mellor facelo cada un que faga na súa cociña, que non nos traian, e van ser repartidos mañán tamén para que na cea de Nadal pois esas familias pois tamén teñan unha cea. Ademais destes restaurantes, numerosas empresas colaboran para poder cociñar este menú de Nadal. As marcas que cederon os seus produtos son Avícola de Galicia, Terra da Sorei, Linamar, Versos, Conservas Cermar e o supermercado Freud. O menú é un menú sinxelo, pero está ben para o Nadal. Vai ser uns entrantes, despois van ter un salpicón de marisco, un pastel de atún e despois de último plato un polo asado con guarnición e despois xa terían o postre de Versus para cada un dos membros que están dentro do plan de alimentos. En total son 50 familias, máis de 80 persoas, as que recibirán este menú solidario de Nadal. Protección Civil encargarase de repartilo en cada vivenda. Sí, mañán os recibemos todos no Concello, van ser repartidos un por un nas propias vivendas por Protección Civil. Van ser entregados colabora tamén Zona Centro, tamén na organización deste evento, como tamén na recollida de xoguetes, e van ser repartidos un por un nos domicilios das propias persoas que están en situación dentro do Banco de Alimentos. Os restaurantes xa están elaborando un menú que se repartirá mañá a partir das 11 da mañá.